Hola, benvidos a noso podcast. Hoxe toca falar sobre o voluntariado. Estamos con Gabriel. Hola. Con Fátima. Hola. Pois bueno, eu son Uxía, estamos, ou sexa, estamos nós, pero bueno, serve igual. Vale, imos comezar coa primeira pregunta, é se credes que este tipo de programas son coñecidos pola mocidade, en plan pola maioría, non xa digo toda. Pienso que no es tan conocido. Sí siento que es conocido, pero no tan conocido como podría serlo. Y siento que igual no se les hace tan atractivo a los jóvenes y por eso también no se Eu penso que expande. o que é conocido é sobre todo o mítico de intercambio escolar, pero logo xa a maiores, unha vez que xa es de eso, como que a xente xa non coñece tanto. Sí. Basicamente. Sí, basicamente eso. E o voluntariado como tal non se conoce tanto, solo se conocen os Erasmus, os interraíles e todo eso. Claro, o mítico de estás estudando e colle, se vas a acabar de estudar a túa carreira, pois a outro país. Bueno, pois a seguinte pregunta é se credes que vivir un tempo noutro país pode cambiar a forma de ver as cousas. Eu penso que sí. Yo tamén. Sí. Pero porque ademais aquí en España é moi distinto ao resto de Europa, polo feito de que, por exemplo, xa a hora de cenar, que é ás 10, 11 ou 12 en verán, eso é algo, vamos, que vas a Alemania ou calquer outro sitio e din, pero ti estás mal da cabeza. Sí. El cambio de cultura y de costumbres te puede hacer cambiar la percepción de ver las cosas y ver que las cosas se hacen diferentes según estés en un país o en otro y poder adaptarte a otras culturas. Claro, e costumes ou comidas incluso. Vale, como crees que se pode sentir unha persoa ao ter que resolver un problema por si mesma no estranxeiro? Igual frustrada ou Sí, agobiada. Eu penso que tamén medo. Sí. Non, porque ao final non ten a rede de apoio que podería ter en, no, onde vive, penso que podería ser moi difícil saír da situación e agobiarte moitísimo. Claro. Moitísimo. Después de todo estás solo en un país, no puedes apoyarte en tus familiares, amigos. Claro. O incluso, no sé, en alguien que conozcas, pero estás solo, acabas de Claro, llegar. sobre todo o feito de botar de menos a familia, eu penso que é o que máis pode afectar. Porque amigos podes facer nun momento, porque a nosa idade socializamos con calquera. Pero a familia é algo que ao final. No es lo mismo hablar con tu madre que hablar con un random que acabas de conocer. Claro. Que significa para vos facer voluntariado? Pienso que es hacer una actividad de forma altruista para, no sé, ayudar a una causa. Claro, e crecer como persoa tamén, Claro. penso, en plan, é algo que ti vas e non sabes cal pode ser a experiencia, igual volves cunhas ganas increíbles e queres sair dese e xa meterte noutro. Claro, es que ser voluntario te dá como experiencias que igual no vas a vivir en un centro educativo, en Non, claro que un non, sitio non. común. Por suposto que non. Aprenderás eso, costumbres, a ayudar a personas, a desenvolverte en otros ámbitos que no Empatía, conocías. Perder a vergüenza tamén. Incluso mejorar los idiomas. Haciendo voluntariado puedes mejorar el inglés. Por eso, incluso aprender outros. Credes que nos centros educativos infórmase suficientemente destas opcións? Yo pienso que no. No. Eu penso que só se informa do tema Erasmus no sentido de que estás estudando, por exemplo, en segundo de bacharelato, e din, ala veña, podes ir a tal, ou na carreira incluso, acabar o ano da carreira, por exemplo, o último ano da túa carreira noutro país. Sí. Pero polo resto, penso que non se fala nada. Eu, por exemplo, non coñecía nada. Yo hasta este año no conocía nada tampoco. No, Por eso. tampouco. En plan, que se non fose pola asignatura que temos na que damos estas cousas, non coñeceríamos nada. E igual que nós non o coñecemos, pois obviamente o resto das persoas da nosa idade non o coñecen. Claro, igual no todos tienen la oportunidad de que alguien les explique en algún momento de su vida. Claro. Igual se los dicen en un momento de su vida que ya no pueden hacer voluntariado, Exacto. ya O que igual es muy teñen tarde. outras cousas na cabeza ou teñen xa familia, un traballo estable, claro, no, e non poden. En plan, aínda que teñas hai unha idade bastante alta para poder ir, chega un momento que se xa estás cunha vida estable non podes coller deixalo todo. Claro. En plan, poder podes, pero é algo Claro, moi forte. Tienes que pensártelo mucho. Pensades que estas experiencias poden abrir portas profesionais? Sí. Sí. Pienso que en el currículum se ve bien que hayas podido ir a un país extranjero, desenvolverte solo, porque eso dice que eres una persona que puede resolver en situaciones en las que Claro, está fuera de su zona de desenvolverte confort. dunha forma favorable, no sentido de que conseguiches facer eso e sair adiante. Claro, y que eres abierto a los retos, que no estás siempre en tu zona de confort. Claro, e superar o que ti dis, en plan, todas as adversidades esas. Aparte que eso también significaría que te dominas en otros idiomas, que buscas la manera de mejorar y aprender cosas E aínda que nuevas. non dominaras outros idiomas, buscas as formas de desenvolverte, claro, sabes? Buscas outras solucións, outras maneiras. Claro, habla bien de ti. En plan, xa sexa apuntándote a unha academia para aprender o idioma ou outras formas. Que sería o máis difícil para vos ir de en plan, no tema de ir de voluntariado ou de intercambio ou de Erasmus? Estar sola noutro país. Sí. Sí, Sí. eso podría ser algo y no sé, pienso que igual tendrías que pensar también bien a dónde vas a ir. Eu penso que máis que estar sola sería o feito de non ter a miña familia, en plan, non sola, por exemplo, de amigos, en plan, eso daríame máis igual porque coñecería xente seguro. Pero a miña familia, sobre todo eu, que no meu caso teño primas pequenas, agora que son pequenas, en plan, como que crecen moi rápido, en plan, Claro. é o que máis botaría de menos. É un voluntariado largo, claro. sí. É o meu deporte. Bueno, yo no sé, igual dependería tamén bastante de a qué sitio iría a ser voluntariado. Porque hai zonas que igual a ser un voluntariado te puede afectar más o menos. En el sentido, por ejemplo, yo Afectar, conozco claro, gente no que de que ha sentido? ido a voluntariados, por ejemplo, en África y ver la situación económica de las personas, pues les ha afectado mucho. De igual hay gente que no está preparada mentalmente para aguantar situaciones así. Claro, eu penso que tamén é certo iso que dis, que hai que pensalo moito, e ser a que poderías, en plan, o que ti serías capaz de aguantar. En plan, porque é o que dixe, vas a África, tes que ser consciente da situación na que vas a estar, Claro, e no a va a que ser vas todo ver. bonito. Claro, en plan, non é todo flores e rosas. Ti que crees que sería o que máis? Que ya lo dije, O que estar lejos de mi familia. Bueno, pois este é o noso podcast de hoxe, de Youth Power Unleashed. Bueno, pois rematamos. Podedes despedirvos vos mesmos. Chao. Chao. Adiós.